Hola. Hola. Bo día. Jairo, vestí solo. Bo día. Vamos a empezar. Podes empezar. Por favor. Vamos a empezar coa sesión ordinaria do pleno deste día. Co primeiro apunto é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Algo que decir? Aprobadas. A aprobación se procede do calendario laboral 2027. A proposta que hai da alcaldía é de que sexa o San Marcos, pero este ano como San Marcos é domingo, poñer o San Xoán. Que po ano que ven o San Juan non é festivo na comunidade autónoma. Entón, como hai as sardiñadas, que é unha moi boa cousa o día anterior, pois poñer o San Xoán, se vos parece ben, xunto co martes de Antroido, que é outra festividade que temos. Esa é a proposta que hai. Parece vos ben a todos? Alguén vota en contra? Non? Ala, aprobado. A aprobación se procede da moción para reclamar medidas de reducción da contaminación acústica da AP9 ao seu paso polo Concello de Abegondo. Ten a palabra o autor, que é don Blandino, o representante do BNG. Blan. Vale. Bueno, o primeiro que quero dicir é que a moción esta está basada nun informe que saca o Ministerio cada X tempo, e a hora de, se vades o informe, na páxina 29 aparece o Concello de Abegondo e aparecen os puntos kilométricos. Se queredes consultar os puntos kilométricos, hai que ir á páxina web da DGT e ali consultados. Por eso, o millor, cando fixen aquí mención aos sitios onde pode haber, onde realmente do informe que exceden o ruído, non coincide ao mellor co nomenclator que usamos aquí, pero quixen ser fiel ao informe. Entonces, despois fui a Google Maps, fijéme, hai outros sitios como Borrocedo Grande ou estes sitios que tamén quedan afectados por este tipo de cousas, para facer a aclaración. Bueno, a contaminación acústica constitúe un problema ambiental e de saúde pública que afecta de maneira directa á calidade da vida da veciñanza. A exposición continuada a niveis elevados de ruído pode provocar alteracións do sono, estrés, dificultades de concentración e outros problemas de saúde amplamente recoñecidos por organismos públicos e científicos. No noso Concello non son poucos os veciños e veciñas que nos teñen trasladado esta preocupación, dado o alto nivel de ruídos que xera a AP9 ao seu paso polo Concello de Abegondo, concretamente por zonas como en Coro de Cedebra, a altura do ramal de Ferrol, as Casas Grandes en Cerneda, o Pazo e a Lagoa en Bios e Bordocedo Pequeno en Bizoño. Algúns veciños de Bizoño trasladáronme que presentaron algunha queixa tamén, que despois foron derivados ao Ministerio, puxéronse onte en contacto comigo, mandaronme por WhatsApp que presentaran algunha queixa, para deixar constancia de que hai algúns veciños que xa teñen presentado. Zonas do noso territorio, xunto con outras afectadas polos ruídos xerados polo tránsito constante de vehículos na AP9, parcialmente na contorna dos lugares mencionados anteriormente. A intensidade do ruído resulta especialmente perceptível durante o período nocturno, cando diminúe o ruído ambiental de outras fontes e a contaminación acústica derivada do tráfico da autoestrada repercute de maneira máis directa sobre o descanso das e dos residentes. Como xa sucede noutros puntos do país, especialmente en zonas residenciais situadas nas proximidades da autoestrada, resulta necesario avaliar os niveis reais de contaminación acústica e adoptar medidas correctoras cando se superen os obxectivos de calidade acústica establecidos pola normativa vixente. O Ministerio de Transportes elabora periódicamente os mapas estratégicos de ruído e os plans de acción contra o ruído para indicar as zonas afectadas e planificar accións correctoras. Neste sentido, en setembro de 2024, este Ministerio publicou o último estudo onde recollía que os tramos da AP9 que discorren polo noso Concello de Abegondo e que xa foron mencionados non cumprían cos obxectivos de calidade acústica. Polo tanto, se a situación do noso territorio xa está avaliada desde hai aproximadamente 2 anos, o seguinte paso debería ser estudar solucións que permitan reducir o impacto sonoro sobre a veciñanza.
A protección da saúde e do benestar e da veciñanza debe ser unha prioridade para todas as administracións públicas, polo que é necesario executar as medidas correctoras necesarias para garantir o dereito ao descanso e gozar dun entorno adecuado para as veciñas e veciños do Concello de Abegondo afectados polo exceso de ruído xerado pola AP9. Por canto antecede, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Instar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentável e á empresa concesionaria Audasa a estudar e executar as medidas correctoras necesarias para reducir o impacto acústico que sobre a veciñanza afectada do Concello de Abegondo ten un exceso de ruídos que xera a AP9. 2. Dar traslado destes acordos ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentável, á Delegación de Goberno en Galiza e á empresa concesionaria Audasa. Moi ben, moitas gracias. Ten algo que decir o Concello do BNG? Perdón, do PSOE. Non teño nada que dicir. Simplemente que, estamos falando dunha problemática existente dende fai bastante tempo. Non sei na medida que a presión que poidamos facer desde esta corporación pode levar a cabo medidas, eso sinceramente desconozo un pouco, e tamén considero que é unha casuística, difícil de minorar esa contaminación acústica. Hai medidas preventivas que eu creo que que como di o compañeiro do bloque, que podrían terse en conta, pero con todos os anos que leva a Audasa e a P9 transitando por Abegondo, con outras medidas que eu creo que serían máis urxentes para os veciños e veciñas, como mellor provocar a creación dunha posible saída e entrada, nos vámonos, eu neste caso vou me abster, porque un pouco é algo que vexo de difícil solución. Blan, eu creo que a túa petición é razonable. Creo que, facelo única exclusivamente para o Concello de Abegondo, ese problema da sonoridade afecta moitos máis concellos, pero ven sendo igual que un tema que temos pendiente non, que en este caso o Concello de Abegondo loitou moito por que non se bonificara o 95% que é o valor catastral do IBI, que por certo ainda temos pendientes de que o catastro actualice, que eu fui a falar coa xerente o ano pasado como presidente da asociación de afectados pola AP9, non quixen dicir máis nada polo tema de agora estaba un rollo que aí entre todos os partidos políticos, que se a cesión da AP9 para a Xunta, a mí dame mesmo que a leva a Xunta, como que leva o Goberno Central, con tal de que nos pague o que nos debe de todos estes anos atrás, e que non se nos bonifique o 95% como se leva bonificado. Pero esta petición súa a mí pareceme, dentro do que cabe, pareceme razonable. Non é unha cuestión que afecte única e exclusivamente ao Concello de Abegondo, pero, ainda que afecte outros concellos, creo que, xa que é unha concesión polo que cobra moito polo seu uso, do cual nos beneficiamos actualmente o Concello de Abegondo en preto de 600.000 euros, que non é unha broma, desde que se solicitou que se eliminara a bonificación. Neste caso, o Concello de Abegondo foi un dos que máis loitou, por non dicir o único que máis loitou por este asunto, e vamos dar o voto a favor á súa moción, o cal, porque nos parece que é razonable e ao mesmo tempo é unha reclamación que creo que é xusta. Outra cousa é que sexa viable, porque non é fácil, como dice o concelleiro do PSOE, é complicado. É complicado evitar os ruídos que poida xerar. Hai determinado tipo de pantallas antirruídos, pero tamén son complicadas porque tamén son fastidiadas para a circulación das aves, matan moitas aves porque ás veces fais algo transparente e morren. Non é moi doado. O máis doado é poñer vegetais, é dicir, poñer pantallas vegetais de árbores que sexan de rápido crecimento para que o eviten canto antes posible. Pero tamén é ben certo que as árbores de rápido crecimento son árbores alóctonas, co cual tampouco creo que desfiguran un pouco a paisaxe, porque podríamos estar falando de leilantis, de tullas ou mesmo de eucaliptos, que son árbores de rápido crecemento e non son moi axeitados para poñer á beira das.
Sí, home, pero sí, pero bueno, tan rápido como o Leilandis non é. O Leilandis medra un metro ao ano, non é unha broma. Son árbores procedentes de Oriente, fundamentalmente de Xapón, pero son árbores de moi rápido crecimiento. Bueno, non lle dou máis leria que esta historia do parabéns os parabéns porque vamos a aprobar esta moción, que vamos a solicitar ao Ministerio, o sea que votos a favor todos, menos a abstención do concelleiro do SAE. Seguimos. Dación de conta da corrección de erro material de denominación dunha liña de anexo de investimentos de orzamento municipal do exercicio 2026. Isto non quera interventar. Son lo del pabellón de BIOS, que solo se puso gradas y hay que incluir el pavimento, entonces eso... Sí, bueno, pues si non lo sabíades, efectivamente temos que modificalo, porque deronnos unha subvención de 40.000 euros a Xunta para o pavimento que habíamos solicitado de BIOS. Temos que poñer os cartos que faltan hasta os 90 e pico, e como tiñamos unha partida para facer ali unhas gradas, vamos modificar esa partida para poñer un parqué. Para parqué, por certo, que veu fai uns días o presidente dun equipo de balonmano, e probablemente ao mellor igual, non digo sempre, pero xa vai quedar acondicionado, que vai ser unha das condicións que se poñen para que poida disfrutarse ali tamén partidos de balonmán. Entón, o tema é darvos conta de que efectivamente hai que facer esta modificación para poder completar o que é a subvención da Administración Autónoma. Podemos asegurar que é moi difícil conseguir para deportes. De feito, creo que esta non é unha subvención que non é de deportes, me parece. Igual que a de polideportivo. Sí, van abertas a diferentes actuacións. Sí, pero bueno, non é específica de deportes, igual que pasou ca do polideportivo, que non é específica. Non hai moitas subvencións para deportes. Dase conta desto, dación de conta de información do primeiro trimestre de 2026. Damos conta que hai o primeiro trimestre. La función trimestral que se tiene que remitir a la autoriza... Hai alguna novedade? No. Primeiro trámite. Decretos da alcaldía, que os conocedes todos xa, esta ocasión de velos, e rogos e preguntas. Bueno, eu se facedes moitas, porque hai un concelleiro que dixo que iba a preguntar moitas preguntas. Entonces, se son moitas, eu escoitoas. Contestarás na seguinte. Eu como queiras, calquera cousa me vale. Antes de pasar a rogos e preguntas, non a dación de conta. Sí. Entón, o que eu pregunto é, as gradas non se van a facer nese pabellón? Non temos outros fondos máis que para isto. Bueno, pois nada, bueno, en rogos e preguntas. Señor alcalde, eu traio 9 preguntas, como queira facer vostede. Veña, dalle. Se non teño moita literatura, veña, porque vostede... Hai algunha con máis e algunha con menos. Vostede é un home que utiliza moito a literatura para facer as preguntas. A ver, facelas directamente. En varios plenos anteriores, o señor alcalde, en resposta ao concelleiro do BNG, informaba da xestión e calidade das augas do Concello de Begondo, argumentando ou expoñendo que o municipio tiña recoñecementos de entidades internacionais recibidos hai uns anos xa, que se referían a un proxecto en específico. Dende o BNG sabemos que a realidade é ben teimuda, xa que a pouco que un repasa os informes de calidade das augas que publica a propia Xunta, o noso Concello non sae ben parado, con, por exemplo, unha presenza de nitritos bastante elevada nos nosos acuíferos. Para alén diso, o propio Concello recoñeceu que na rede de augas había unha cantidade importante de fugas e, por tanto, perda de auga, sen esquecernos que a traída municipal a día de hoxe é incapaz de abastecer todo o territorio do Concello. Unha clara discriminación entre a veciñanza e outra pedra máis no camiño para aqueles negocios que non poden acceder á auga municipal porque non hai na súa parroquia. Falou a prensa e a equipa de goberno de traballos en colaboración coa universidade, traballos dos que non volvimos a ter noticias. Sabemos tamén que hai verquidos de xurros que están contaminando os leitos dos regatos, entre outras cousas, vehículos que cruzan os diferentes leitos fluviais, como xa denunciou hai tempo este concelleiro a técnica de medio ambiente, incluso lle enseñei fotos. Como observamos, o alcalde di unha cousa, pero a realidade é bastante teimuda, e di outra.
Entón, as nosas preguntas son: que está a facer a equipa de goberno para mellorar esta situación? Cando dotará a equipa de goberno de auga municipal a todo o territorio do Concello de Abegondo? En que momento informará a equipa de goberno dos resultados da estreita colaboración coa Universidade? Que medidas toma a equipa de goberno cando se producen contaminacións e verquidos nos leitos dos nosos regatos e das nosas fontes? O tema dos nitritos, decirlle que foi unha das miñas queixas que lle trasladei non á Xunta de Galicia, que neste caso era o Goberno Central o que lle estaba exixindo de que se mediran a través da Confederación Hidrográfica do Norte. Diña as miñas queixas porque creía que non era eso unha realidade, efectivamente, de feito paralizouse toda esa historia porque querían declararnos non a nós, senón a moitos outros concellos como zona tensionada ou zona, non me acordo exactamente que nombre se lle poñía. Home, era debido fundamentalmente, calculo eu, que algún tipo de vertido que se fixo en alguén na ocasión, fundamentalmente de algunha granxa de porcino, porque realmente a día de hoxe granxas de vacuno en Abegondo, por desgracia, quero recordar que temos tres, unha en Presedo, outra en Beldoña e outra en Bizoño, pero despois as que hai me parece que son... Pero non é en Abegondo, querido amigo. Aquí non nos consta que haxa nada en Abegondo de unha granxa, eso é as travesas do Concello de Carral. Pois é a primeira noticia que nos temos, como se vostede sabe que hai unha finca, gracias por comunicárnoslo, porque non teño, home, de calquera forma, mexar e máis cagar as vacas, teñen que mexar e cagar en algún lado. Digo, non me faga como me fixo unha vez un presidente dunha asociación de veciños que se me veu a queixar porque se contaminaba o vino, o río, porque ali pastaban as vacas e cagaban mexada ao lado do río. Dixen, home, non lle vamos poñer un pañal ás vacas para que non caguen e mexen donde lles coincida. Pero bueno, en este caso concreto estamos no rural e hai que ser moi prudentes con respecto a este asunto. En segundo lugar, cando eu lle digo que si somos un concello pioneiro en Galicia con respecto ao tratamento das augas, é porque si temos prácticamente o 85% do concello abastecido por unha presa de augas cita en Beche, e logo despois os programas europeos, tanto de saneamento con depuradoras feitas con macrofitas e depuradoras biolóxicas, das que temos actualmente dous exemplos que son os de Cullergondo máis o de San Román, foron un exemplo a nivel e recibimos un premio por isto. Tamén lle digo que o Life Rural Supplies, que é outro Life da Unión Europea, alá onde non chegaba a agua por gravedade da traída de augas municipal, pois túvose contacto absolutamente con todas as traídas de auga que houbo, incluídas as de Montouto, outra cousa é que non quixeran, mediante a cual aqueles todos que quixeron adaptaron, legalizaron as súas traídas de auga municipal e incluso algunha delas se lle financia incluso o gasto que hai en electricidade en todos os casos. Podíamos estar falando de Bordel, podíamos estar falando de Geixade, podíamos estar falando da que hai que abastece a Ribela, a Malata, e máis incluso agora pois chega a abastecer parte de Bordocedo Grande e tamén parte de Bordocedo Pequeno na parroquia de Bizoño. Ben, perfecto, non hai nada, pero, bueno, de calquera forma, que saiba vostede que o tema da auga é algo que si nos preocupa, e, de feito, estes días, creo que hai concellos que están falando de restriccións da auga, e Abegondo nunca fixo ninguna restricción. Home, si é aconsellable que a xente non encha de piscinas, as piscinas constantemente, porque é un gasto enorme. E logo despois tamén aos propios que efectivamente teñen instalacións de vacuno ou neste caso de porcino, que non utilicen tal, porque son os máximos consumidores que hai de auga. É ben certo que dado que é moi barata a auga de Abegondo, que en algún momento habrá que tomar medidas sobre todo como os grandes consumidores e poñerlles unha cantidad de cartos para que efectivamente non consuman tanto, de que efectivamente hai que restringir un pouco o consumo de auga. Non obstante, non temos constancia que a auga que é potable, que poida beber a xente, que teña contaminación de nitritos. Todo o mundo sabe que os nitritos son derivados precisamente da urea e de que
utilizar fundamentalmente os restos de residuos líquidos que efectivamente poidan ir para aí, non se soluciona con nada, salvo con nin fervendo auga, nin nada, senón eliminando os nitritos, os NO3. De calquera xeito non temos constancia que a día de hoxe, se acaso o teñen un problema, me parece que o teñen os da Coruña, está contaminado en Coro, pero desde logo a nosa auga potable non temos constancia de que haxa ningún nitrito, nin ninguna contaminación. Espero que darlle a resposta á seguinte pregunta. Trasládanos algúns veciños e veciñas de San Marco se cabería a posibilidade de colocar un valado nas beirarrúas que van desde a capela ata a entrada da estrada que sobe ao CEIP en dirección á gasolineira. Dices... A gasolineira, pois... pola de Ugala. No, ti dices o... Verdad que la puñer, porque ali por ali xa hai unha acera. Hai acera, pero un valado para que a xente non... Queres dicir unha valla? Bueno, pois parece razonable. É da Xunta, pero bueno, pareceme que é razonable o que está dicindo o concelleiro este, onde hai ali un valado, como di el, creo que é bo poñerlle unhas vallas para que non caia a xente. Como cousas razonables, estamos de acordo. Ten pensada a equipa de goberno instar a Deputación da Coruña para que repare as beirarrúas que pasan por diante do convento en Sarandóns, xa que presentan unhas fochancas importantes debido ás árbores que había no pasado e que impiden o paso cos carros de crianzas, andadores, cadeiras de rodas, etc. No caso de que a reparación a teña que facer o Concello, como dixo en pleno o alcalde cando se pediu a reparación da beirarrúa da Capela de San Xoán, ten a equipa de goberno pensado actuar sobre as beirarrúas? A de goberno está cansada de decirlle á Diputación que efectivamente esas beirarrúas están en moi mal estado. E trasladamos co técnico que hai, pero de momento non nos fixeron moito caso. Solamente nos fixeron caso en puñerlle aí un balado ali indo por Rejeiro que hai ali, que o puxeron. E máis tamén en limpalo en algún momento, creo que tamén se limpou. Se o trasladamos no seu momento, e tamén estaba o concelleiro do PSOE no seu momento ali en Sarandós, para que tomaran man deso, incluso eu no seu momento lles comentei de unir Sarandós con Montouto as aceras, que me parece razonable, pero bueno, de momento non recibimos resposta. Non obstante, a súa petición que lle traslademos, señor secretario, tome nota e traslademos á Diputación para que vai a cargo deso. Outra atendida. Bueno, esta pregunta espero do señor alcalde que a tome con humor, Vendo a gran preocupación que está trasladando a veciñanza e ollando o estado que presentan os valos, cunetas, gavias, etc., que están cheos de mato, e atendendo que a proposta estrela do alcalde é dotar a veciñanza de jabillos e lampos para que cada parroquiano e parroquiana se poña a traballar e roce aqueles espazos que son competencia municipal, dende o BNG entendemos que toda esta masa proletaria será compensada ou con algún tipo de salario ou eliminación de algunha taxa ou imposto, xa que o contrario denomínase esclavitude. Ten pensado un ano máis a equipa de goberno buscar unha solución a este problema que empeora ano tras ano? Hai un cronograma anual dos traballos de desbroce? Ten o Concello un plan de reforzo dos medios de traballo para cando non son suficientes os municipais? Contratacións puntuais externas, aumento da man de obra, optimización de recursos, formación... Hai unha cobertura de todas as parroquias segundo as características propias de cada unha? Fanse tarefas de prevención e desbroce nas épocas de baixo rendemento biolóxico? Solamente lle faltou dicir algo que é importante, que aqueles veciños que teñen as súas propiedades non estaría de máis que as limparan tamén. Non estaría de máis. Que se a proposta non a fixo, pero a mellor sería bo poñer aí que así xa nos evitaba que tuéramos que andar desbrozando as pistas. Mire vostede, fai anos chegaba con un solo trator e iso ainda por enriba era un autónomo, non iba a traballar todos os días, estaban limpas todas, pero era porque a xente as limpaba ao mesmo tempo tamén que incluso as vacas iban pastar por ali, os burros, é dicir, había determinado tipo de animais que sí que facían. A día de hoxe ese problema non hai. Dá a casualidade de cando chove e que entra o sol, pois medra moito, sobre todo nesta época. Polo resto do ano, pois non.
Nós a día de hoxe temos 3 tractores e 3 tractoristas. Home, procuramos, e eu estou reclamando continuamente ao encargado desto de que traballen e que funcionen, porque deberían 3 tractoristas. Acabase de comprar unha desbrozadora nova, que acabamos de comprala. Bueno, pero de calquera forma sigue queixando a xente. Hai quen, se non recordo mal, non sei que vin hoxe na prensa ou onte, de que sei que me parece que a Renfe ou a DIF comprou un produto para queimar a vegetación que hai ao lado dos raídos, non sei se o viu vostede na prensa, pero bueno, eu non son partidario de utilizar ese tipo de herbicidas porque poden contaminar os acuíferos. Non obstante, mire vostede, eu nunca falei de dotar de gavillos á xente. Os gavillos e máis as fouces son unhas ferramentas que normalmente tenos un na casa e cando fai falta un momento determinado. Eu utilizo habitualmente porque cando vou a andar fundamentalmente hacia a Limiñón e ven algunha silva, pois levo o gavillo e corto as silvas un día ao día seguinte, se non me fai falta. Tampouco non pasa nada porque faise un exercicio a parte de andar. Se temos pensado facer, unha previsión temos, sobre todo cando é o tema do verán, solemos atender a xente cando hai as festas nas respectivas parroquias e, polo tanto, sí que ten a previsión, a pena que non tuvera aquí un cargado, que os tractoristas, ainda agora acabamos de temos a desgracia de que un doulle un infarto, temos contratado outro rapaz que é hora de Dios, pero me parece que é moi bon traballador e funciona ben, pero bueno, no obstante, trasladarei a súa petición ao encargado, ao traballador encargado deste asunto. Pode a equipa de goberno informarnos que tipo de actividades desenvolveu o Concello ao longo do mes de xuño co gallo da loita do colectivo LGTBIQ+. Bandeira que din a orden de que a colocaran. Chamei, eu a verdade é que non teño controlado os días que é esa historia. Esta incluso hoxe trouxe unhas cuestións que naquele momento mandei que non sei se estaban feitas ou non, pero trouxeron máis naquele momento. De feito, repartirnas como obviamente poiden, eu se trouxen para aquí. No mes de xuño, eu de que saiba tampouco non se fixo moito outras cousas máis. Cuidado que efectivamente reclamarei yo, como sempre fago aos servicios sociales. Eu de feito levei personalmente estes abanos para xente, incluso algunha cena que lle mandei algunha foto a vostede de... Trae unha auga, Belén, por favor. Teño que dicir que neste asunto o diálogo entre o señor alcalde e máis eu normalmente bastante fluido. É un pouco máis, hai máis obstáculos despois cos departamentos competentes. Gracias, querido Blan. O 18 de... O 18 de xullo celebrouse neste Concello a segunda edición de Minis BTT, edición que se realizou na finca da Cancelada. Tendo presente que o noso territorio presenta unha infraestructura deportiva específica para este tipo de deporte, por que se trasladou a competición á finca da Cancelada no canto de optimizar as instalacións do Beche? Trasladouse para a Cancelada porque así o dixo o presidente, que hai aquí un presidente que creo que se chama Gacela, o club, que é un tal Gabi, que vive ali no Adro, natural de Santirso, e ten un rapaces e rapazas que ten nese club, eu hasta saquei unha foto con eles, e foi para ali, pero eu non lles dixen o sitio onde tiñan que ir. Si, o que me acaba de mencionar vostede con respecto a aquelo que se fixo en Beche, con toda a razón do mundo, e ten toda a razón do mundo, porque o tema de Beche é un tema que estamos agora xa tratando para tomar as decisións adecuadas, xa que non están cumplindo con que en principio se había programado, decirlle que si ali se fixo, se gastou uns cartos en unha infraestructura que está totalmente abandonada. Pero abandonada por dous motivos. Un, é de que a concesión, a verdad, non está atendendo como debía de atender o que tiña que atender, e dous, que tampouco os ciclistas se utilizaron moito. É dicir, cando unha instalación se utiliza, non se cerra tal e conforme se for cerrando. Por lo tanto, de feito, estamos pendientes ainda co tema desa... A mini BTT
nese circuito estiveran condiciones. Non se pode facer, Non se pode facer, non dá o nivel que non sei, non teño ni idea do deporte. Que non é apto para este... Non valdría, non valdría eso. É só facer unha proposta, xa que temos a infraestructura, o mellor desde o Concello, empezar facendo probas nas escolas deportivas de verán, a ver se alguén facendo unha actividade de BTT nas instalacións do Beche, e o mellor eso podería evolucionar a que despois houbera máis promoción. Ou, se vemos que falla, pois fallou. Pois acéptase, para trasladar ao Departamento de Deportes que estudien a posibilidade de facer unha actividade de bicicletas en doble verán. En múltiples... espera, que non sei onde va. Sí. Podería a equipa de goberno informarnos dende que ano ten licenza de actividade a explotación de bisóns Antonio Vigo Piel SL? Esta pode contestar noutro momento, porque sei que é unha cousa complicada. Piel SL. Non sei que é Antonio Vigo. Antonio Vigo é a instalación de bisóns que saliu na prensa co campeonato animal hai unha temporada atrás. En la televisión. Sí, son o meu nome preso. Non o sei, mira, mandarei que o miren, pero ni sei se ten licencia. Venga. Podería a equipa de goberno informarnos que tipo de actividade de movimento de terras está a facer preto do leito do río Mero en Beldoña? Pois a ver, creo que con eso tamén me falou vostede, eu mandei averiguar se, de feito fun personalmente ali, porque queda case enfrente da miña casa, por se había algún vertido de materiales que non foron os axeitados. Esa instalación si ten licencia municipal co informe favorable do arquitecto e, polo tanto, en principio non debería de ter problema ningún. Por eso estou dicindo que eu, si podes ver o expediente que está... si quere está a súa disposición, en principio pois ten a licencia, porque me trasladaron desde o servicio. En múltiples ocasións, o BNG presentou varias mocións neste pleno que tentaban poñer en valor o patrimonio cultural, arqueolóxico, arquitectónico, etnográfico, etc., que ten o territorio do noso concello. A maior parte das mocións rexeitadas polo partido do alcalde, o PP de Abegondo. Entendemos que o PP de Abegondo non comparta a visión que ten o BNG de Abegondo sobre o patrimonio, visión máis que coñecida e amplamente contrastada. Ten a equipa de goberno algún plan para atender e poñer en valor o patrimonio histórico, cultural e arqueolóxico que ten o territorio do noso concello? Castros, túmulos, minería castrexa, capelas, pontes, hórreos, muiños, pazos, cruceiros, igrexas, pedras armeiras, etc. Bueno, mire, algo xa levamos feito, como é, por exemplo, a restauración do Pazo dos Loureiros, que esperamos que a finais de ano que se poida poñer en marcha. Estamos agora conveniando coa Universidade, coa Fundación da Universidade da Coruña, para volver outra vez a recuperar un castro que si é noso, que é o castro de Cerneda. Esperemos que a finais de ano, ao principio do ano que ven, se poida consumar ese convenio. E tamén teño que decirlle que efectivamente, home, de que non haxa interés polo patrimonio non é certo. Outra cousa é que o patrimonio que sexa noso ou que non sexa público ou non sexa público. Eu non estou de acordo, como fai vostede o BNG, cando fala de infraestructuras pertencentes á Igrexa que non sexan para un uso civil, de amañalas. Eu sinto de verdad, pero non son partidario deso. Si se quere, de feito, no presupuesto deste ano temos 3 actuacións con referidas ao patrimonio da Igrexa, pero damos de subvención nominativa á Igrexa, pero ten que solicitarlo a Igrexa, que, por certo, que o saiba vostede incluído unha solicitud que fixo vostede, ou que polo menos reiterou en máis de unha ocasión, que é un espazo que hai diante da Igrexa de Montouto. Non temos, aínda que se facilitou o presupuesto por parte do aparejador, non temos solicitude feita por parte da Igrexa. Quen ten que contratar é a Igrexa, e non temos solicitude, igual que pasa en Sarandós, ali con un local que pediu o cura máis a parroquia, e máis en Meangos, que tamén pediron ali os veciños e máis o propio cura. Nos podemos axudar, de feito aprobouse no presuposto, pero teñen que solicitalo eles e contratar eles, e logo despois damos os cartos, pero teñen que facer eles, e de momento nin solicitaron que yo amañáramos. É máis cómodo decirlo de palabra que yo amañemos e non ter responsabilidades ningunhas, nin contratar nin nada.
pero as cousas teñen que ser legalmente como teñen que facerse. Logo, despois, se temos un plan, mira, plans podemos ter moitos, nin sei tampouco se é competencia nosa, tampouco moitas outras das razóns que poida haber para esgrimir esa moción, pero bueno, vamos facendo o que podemos. Máis preguntas? Do PSOE. Do PSOE. Diga, perdón. Eso. Ten tantas preguntas como eu, pois Non, pero son máis directas. Moi ben, veña. É dicir, non... Veña. Vamos ao que nos di a veciñanza, plantéase o que se teña que añadir. Con respecto ao tema das gradas do pabillón de Bios, constanos que houbo desde a dirección do Instituto e a comunidade educativa solicitaron un tipo de melloras na infraestructura. Entón, aí estaba amparada o tema das gradas. Non estaba contemplado, por exemplo, o cambio da superficie, que evidentemente pois pode supoñer unha mellora evidente, pero hai eventos tanto municipais como de competición que sen unhas gradas que delimiten o espacio non vai poder ser posible levar para ali pois eso, cumplindo un pouco a normativa de riscos laborais e todo isto. Entón, a miña petición, que non sei se é posible, é que se manteña a cuestión de instalación das gradas ali, ou que sean de alguma maneira, de algún xeito, gradas montables ou desmontables que se poden trasladar a outros eventos fora do propio pabellón, non sei na medida da posibilidade que sexa, pero bueno, quero dicir que non vexo moi evidente que agora se cambie cando desde a comunidade educativa, independentemente de que as subvencións son todas moi necesarias, pero a demanda era en outro sentido, que a pista estaba pois en un estado suficientemente correcto para poder desenvolver, e había outras necesidades que pouco a pouco se foron cumplindo, pero que agora, digamos, a demanda final, a instalación das gradas, quedaría compatible para poder elaborar ali e levar ali as competicións. Entón, ruego unha pregunta. Eso é todo, é que se aclare se hai algunha posibilidade de facer algo aí, que é o que se pide. Vamos a ver, a comunidade educativa hai un novo director, hai un novo equipo ali, tanto o anterior como este, pois a verdade que lles pareceu moi ben cambiarlle o parque. A min o das gradas, a única persona que mo trasladou foi o Departamento de Deportes, tiño que reconocer, por eso se meteu no presupuesto. E agora, cando veu esta de subvención, se consultou co Departamento de Deportes, se considerou oportuno que trasladar os cartoses, porque non había outra posibilidade para o tema do parque. Ahora, podemos renunciar a ela e poñer e quedarnos, esa posibilidade témola, a de renunciar á subvención e quedarnos cas gradas. Roberto, que os estudios tienen iso tamén o parque, o fin, que non está, igual que falo acá, unha vez. O que eu deixo de manifesto é que hai competicións que non se poden desenvolver ali se non hai as gradas. Non estamos falando de renunciar a ningún tipo de subvención, evidentemente. Solo iso. Vamos a ver, eu comentei que aquilo iba a estar disposto a disposición dun equipo de balonmano que está aquí, que está utilizando de San Marcos, pero vamos, non estou falando das competicións do equipo de balonmano, estou falando de para entrenar, non creo que fagan falta gradas para ver os xogadores. Pero bueno, máis adiante, vamos a ver, o tema das gradas, cando me plantexaron, tamén me viñeron con as gradas para facerlas ali fijas, non me parece razonable. A mí me parece que se poñeron unhas gradas que si xan provisionales para determinado tipo de actos que despois se poidan recoller para que haxa máis sitio, pero estamos falando dun centro educativo onde non vai haber aí esa expectación que ten que haber, o sea, pero bueno, de calquera forma, tal e como lle respondeu o concelleiro de obras, evidentemente, pois teremos para o ano que ven ou para o presuposto que ven de colocalas. Máis preguntas? Chegounos a queixa ou a suxerencia de se hai algunha previsión de actuación no local social ou centro social de Bordel. Pois, a verdad, nin recibimos petición algunha,
nin tampouco nadie nos lo reclamou. Teño que reconocerlo. De calquera forma, se vostede sabe de alguén que este interesado en eso ou que queira facer algo, eu encantado da vida que o facemos. Bueno, o que nos consta é que o tallado está en moi mal estado, que hai zonas onde... Non lle discuto, pero bueno, si vamos a ver. Eu o único que sei, mira, o Centro Social de Bordel xa se amañou máis dunha ocasión. Cal é o problema? O centro social, por exemplo, hai algúns, como por exemplo o de Montouto, utilízase moito, como o de Bios, utilízase moito, como o de Folgoso, que se utiliza moito, como o de Sarandós, que se utiliza moito. Claro, se non se utilizan por parte da veciñanza, aquilo deteriórase. Entón, se agora hai un interés por parte da veciñanza de querer utilizalo e non decir que se amañe por decir, pois estupendo, pero bueno, ten que haber unha intencionalidade, unhas persoas que queiran organizar ali unha historia, ou o propio Concello que, se os veciños están dispostos a participar, tamén o poden organizar. Farelles constar que entreguen aquí a solicitude. Non hai ningún problema por eso. Outra cuestión que trouxemos a este pleno como, non sei se como rogo ou como pregunta, fai aproximadamente un ano ou 14 meses, veciños de Barrio de Leiro comentaban do tema do arranxo da pista, do lugar de barrio. Non sei se esa reparación se executou. Vostede dixonos que había unhas particularidades, de unhas dificultades a nivel de, non sei, de reparación, ou se hai unha previsión de reparalo, que levan, pois eso, desde o 2023... En barrio. Sí. Non sei que non me dou de conta. Hai licitado unha actuación en POS, en plans de obras e servicios, que se non están licitados, están a piques de liquidar. Se falamos altamente da misma, creo que son o que dicía, que os primeiros por un ano, unha delas entre a rúa e barrio. Sí, é unha... Pero entre rúa e barrio hai outra, é unha pista que está en mal estado, pero eu creo que este home refírese ao barrio, baixando... É o camiño que hai que dá en 4 casas, o sea, non hai máis en barrio. En serio, unha xente que se foi para ali vivir nova, pero había incluso un problema de follas que, se non recordo mal, que obstruían tamén o paso, algunha historia deste tipo de tal. Non o sei, non lle podo contestar. Había unhas posibilidades de chegar a ese núcleo, un que iba pegado ao río, ou cruzado ao río, e outra de que utilizaban máis a xente que tiña máis frecuencia mover os coches. Falei con eles. E financiamos esa primeira que está, se non está licitada ou está adjudicada xa nos proxectos. Te refieres a que está entre o Outeiro, a esa rúa, e que vai para onde está a casa dos de Cadaveira, máis todos estes, non é esa? É esa, é ou a que vai indo hacia o fondo do Leiro, que hai que coller a man esquerda, despois de pasar a casa da nai de Javier, e máis toda esta xente, antes de chegar a do Moreno, que hai a man esquerda. Sei esas, calquera das dúas estaba en mal estado, pero eu creo que unha delas xa aprobamos ou se faltou, pero eu creo que este home está falando de barrio, pero está falando do fondo de lei, pero polo outro lado, baixando desde a de Grela, máis de onde estaba antes o bar, ali onde ven o camiño de Santiago, baixando hacia de, como se chaman estes, que tiña a casa baixando a man dereita, que un deles está casado, unha delas está casada co fillo de Varela. Julio de Varela. Aí tamén hai unha financiación. Como se chama o rapaz dali, como se apellidan? Bueno, aí va. Eu penso que no fondo o que te refieres ti, non? É onde vive pois a persoa que se puxo en contacto comigo en representación dos veciños é SSE. Entón, é unha persona que eu penso que é a que estás dicindo ti. Arranxada non está. É o que sei. Claro, vale. Bueno, hai unha previsión. A de Cadaveira? La trabajadora social. Non. Non me dou conta. Bueno, mira, sí. É a que está enrollada co fillo de Israel. A de... Vamos ser serios. Da igual, a actuación está prevista, non? Digo, é a que está de camarera na de Noelia. Pregunto, se é daquela que checa a casa. Se é esa, daquela non é de barrio, porque ali é que non se chama barrio. Se é esa, ali é o fondo de Leiro, ou é, non me acordo como se chama ali onde é de Cadaveira, mas a de Mariñao, que son as dúas casas que hai. Bueno,
Miro. Sí, porque en Parque tamén hai unha cosa. Venga. Falamos aquí do polígono ecoagrario, falouse como que iba a ser, pois eso, posibilidade de atraer e de que a xente de Abegondo puidese desenvolver a súa actividade, todo eso. Dende que se expuxo, desde que houve a compra das parcelas, creo recordar, non sabemos nada máis de todo iso. Como é ese trámite, como está a día de hoxe, cal é a previsión, hai unha previsión, non a hai? Agradezolle moito a pregunta porque efectivamente está entre o Centro de Investigacións Agrarias e Mesa Comarcal 542 un espacio de terreno que é destinado a un futuro polígono ecoagrario. De feito, incluso o propio Concello comprou unha parcela ali que tuvo a moi bon precio, creo que por 20 e pico mil euros, era unha parcela que debía de ter por menos unha hectárea, non? Ou debía de ter, non? Unha antigua casa que estaba ali. Vamos a ver. Nós claro que podemos facer un polígono, pero se podemos facer un polígono no momento en que efectivamente, eu podo dicilo en varias ocasións, se foi así, xa intentamos ali en Montouto, no momento en que se intentou empezarnos a subir os precios polas nubes, aquí cambiamos que vai o sistema de expropiación no caso de que non se chegue a un acordo de cooperación, ali non era por cooperación, pero empezaron a subirse polas nubes, co cual fixo absolutamente imposible facer un polígono deste tipo. Aquí está un sitio onde efectivamente entre as dúas entradas da autopista máis da autoestrada está moi ben situado, pero bueno, a nós o que nos falta evidentemente a iniciativa de xente que queira, salvo se eu digo así claramente, a Estrella Galicia, que se puxo en contacto con nós, ou comigo particularmente, para facer unha edificación, para facer un secadero de lúpulo, dixenlle, pero mira, eu o que non quero unhas naves gigantescas aí de bloques e máis de cemento para facer unha historia deste tipo e depois que fagades a cervexa ali en Arteixo. Non me parece razonable. Entonces, calquera iniciativa se dixen que vayades tomar aquí ten que ser verde, ten que ser con madeira e, dende logo, o imprescindible, pero en ningún caso en altura, nin tampouco con unha construcción que vaya en contra do que eu, polo menos, mentre sexa o alcalde, o quero para o meu concello. Non vin máis iniciativas e, de momento, o solo industrial eu non o quero. Eu non o quero porque témolo aquí ao lado, está sin ocupar todavía en Coirós, está a ocupar sin ocupar nos Capelos e en Carrán, hai moitas parcelas baleiras, está sin ocupar aínda en outros polígonos industriales que están aquí á beira. Eu no momento en que haxa esa iniciativa por parte da xente que queira, se houbera hasta incluso algunhas iniciativas de algúns promotores pequenos, para facer un coworking, a facer algo que efectivamente se poida, incluso a parcela municipal poñela a disposición da xente que queira traballar no agro, encantados da vida. Pero claro, facer unha iniciativa que vai costar un mogollón de cartos, e de feito trasladeillo á Xunta, estaban dispostos a facer o proxecto para a modificación das terras, pero dixeronme primeiro que haxa iniciativa. Non vin antes de sacalo adiante o concurso. A verdade é que teño que reconocer que é foi unha boa, creo que era unha boa iniciativa, pero bueno, non tuvo éxito. Eso non tuvo éxito. A día de, se aparece algo, algunha empresa, algunha historia que queira isto igual que a Estrella Galicia, pero facer algo decente, volvemos outra vez a retomar o asunto. Moitas gracias. A última. Do Pazo dos Loureiros, como calquera local municipal ou instalación, ese conta con algún regulamento para poder ser alugada polos veciños de Abegondo? Vamos a ver, decirlle que faltanos, e de feito non podemos rematalo, se xa podíamos rematar, non nos rematamos porque estamos utilizando, que por certo está encantada a xente que está utilizando aquilo como gimnasio, dice, por que non o cambias para aquí, porque ten moitas mellores vistas e estamos moito máis cómodos. Xa, pero non é esa a finalidade do Pazo dos Loureiros, nin do auditorio aquilo ou daquela carpa que hai para facer actos de outro tipo. O Pazo dos Loureiros, estou pendiente de que o Departamento de Cultura me traslade unha proposta, levo yo dicindo, que pasa que, bueno, tampouco non tuveron demasiada presa porque a idea é inauguralo, así que
o polideportivo este rematado, poidamos volver outra vez para ali bueno, vamos a comprar, xa sacamos a licitación estes aparatos de ginasio, pero bueno, os que estén en bon uso habrá que leválos para ali outra vez, e máis ademais xa volverá para a instalación do polideportivo tan bastante avanzadas as obras, teñen que rematar en novembro e temos pensado inauguralo antes de que remate o ano. De poder alugalos e de que poder utilizalos por parte da xente, eu non son partidario de que non se poidan utilizar. Alugar, pois non o sei, habrá que estudialo. De calquera forma, eu tan pronto como me presenten os técnicos de cultura ou a técnica de cultura ou a coordinadora de cultura unha proposta para as actividades que hai que facer ali, falaronme de algunhas, hai incluso locales que están adaptados para os nenos de infantil, hai varias, incluso pois hai para ver ou observar as estrellas, é dicir, hai determinado tipo de iniciativas que creo, incluso o garaje que creo que se iría utilizar para facer un laboratorio para facer cine ou algo de filmologografía, pero bueno, está todavía elaborándose ese programa. No obstante, se vostede cree alguna iniciativa, a mí non me parece malo de que o poida utilizar, todo o contrario, de feito é público e van a poder utilizar todo o mundo. Ahora, o de alugalo, se te refieres, non sei se o edificio ou o auditorio. No, a poder que a xente poida solicitalo, igual que como ben municipal, igual que un local social ou igual que pois para algún evento específico que sexa alugar con un canon, sendo a través de calquera empresa, sexa un veciño que quere facer algo aí ou que si existe eso, si vai existir o reglamento para regulalo. Pareceme ben, creo que unha iniciativa como outra calquera, igual que se utiliza Becha ou se utiliza o Centro Social de Folgoso ou calquer outro centro social ou de Bios, que tamén ten moito uso, pero aí casi sempre utilizan os veciños. Pero bueno, que sí, eu non digo que non. Ahora, tamén lle digo unha cousa, se hai algunhas actividades programadas en donde haxa un certo material que creo que vai haber, que neste momento non está ali, como son ordenadores para que os rapaces poidan estudiar ali oposicións ou os universitarios poidan estudiar de un uso público, vai ser complicado por menos esa parte, polo tema dos materiales. A lo mejor la carpa. La carpa a lo mejor sí, pero tamén hai que tener presente a ver que actividades vamos a hacer allí de cara a los mayores, non lo sei. A ver que é o que me presenta, porque en algún momento tamén me tiñan falado de utilizar aquilo para actividades da terceira idade. A ver que é o que presenta. Despois, a partir de aí, creo que é unha alternativa como outra calquera. Agradezolles moitísimo a súa colaboración, as súas preguntas e que pasen un bo día.